festa do Nadal. Bos días. Ímolo pasar xenial. Imos comenzar por educación infantil, 3 e 4 anos, que van a interpretar a Pancholiña buscando unha estrela. ¡Bravo!
interpretará Polo Nadal.
primaria, cuyo título es Tin Tin Tin. Favor. Panxoliña de segundo de primaria. Dingui, dingui, ding.
Mirade, agora, antes de seguir coas actuacións da festa, vamos a chamar a 3 persoas moi importantes durante este trimestre no Cole Ludi, que nos axudatísimo durante todo este tempo que estiveron con nós, que son Andrea, Alex e Fanny. Subide, por favor. Para que nos recorden sempre, que xa saben que poden vir por aquí cando queiran, verdade, a visitarnos. Para que nos recorden sempre, vamos a darlles unha taza do Cole Ludi. Parece vos ben? Sí. E non sei se eles queren dicirvos algo. Queres? Bueno, daros las gracias a todos por la acogida y nada, esperemos vernos pronto. Igualmente, dar las gracias a todos, a los niños y a los profes también, que nos habéis ayudado mucho, y también espero volver pronto a visitaros. Y muchas gracias, que mi clase son tan bonitos todos, y muchas gracias a los profes por acogerme tan bien. De primaria, Noite de Paz. Os alumnos de piano Hugo e Jimena van a tocar Carol of the Bells.
Representamos a todo o alumnado do Colexio Ludi e esta declaración que agora leemos foi elaborada polos grupos de quinto e sexto de primaria. Nos dous grupos somos 49 alumnos, dos cales somos 25 nenas e 24 nenos. Na nosa clase temos moitas culturas e nacionalidades diferentes de case todos os continentes: Marrocos, China, Guinea-Bissau, Colombia, Armenia, Romanía, Honduras, Brasil, compañeiros xitanos e moitos que eles e as súas familias son de Galicia. Tamén hai religións diferentes ou os que non practican ningunha. Algúns somos máis altos e outros máis baixos. Algúns temos unhas dificultades e outros temos outras. Hai nenos aos que lles gusta xogar ao fútbol e outros fan baile moderno ou patinaxe artístico. Hai nenas ás que lles gusta bailar e a outras que lles gustan os videoxogos ou seres monstros. Hai nenas que prefiren poñer pantalón e non saia, e nenos aos que lles gusta pintar as uñas ou poñer pendentes. Temos as nosas diferencias, mais temos moitas máis cousas que nos xuntan e nos igualan. Todos somos diferentes e todos somos iguales. O 25 de novembro, Día Internacional contra a Violencia de Xénero, queremos declarar que non cremos en xogos para nenos e xogos para nenas.
Non cremos que haxa deportes para nenos e deportes para nenas. Non hai cores de nenas e cores de nenos. Tampouco cremos en profesións para homes e outras para mulleres. Tampouco pode haber privilexios polo feito de nacer neno. Ninguén se pode sentir superior pola súa nacionalidade, pola súa cultura, pola súa condición sexual e, por suposto, ningún home se pode sentir superior a unha muller. As mulleres debemos decidir por nós mesmas. Todos debemos ter empatía cara aos demais. Queremos ter máis educación en temas de xénero. Queremos saír todos desde a mesma liña de salida e, por suposto, tolerancia cero ante os casos de violencia de xénero. Obra de teatro de sexto de primaria, a historia do Nadal. É unha fermosa historia que corre moitos anos. Nos contaron os nosos pais, que tamén viñan ricos, e vos tiñades ricos. Poucos, meu neno, poucos. Había que traballar río.
Amigos, o camiño continúa e o libro nunca se fechará, porque as
profe. Bon Nadal! Silencio, por favor. Entrega de diplomas da Comisión de Convivencia. Bueno, mirade, agora solo queda entregar os diplomas da convivencia, que son os diplomas que entregamos a aqueles alumnos e alumnas que axudan moito no cole. E sabeis como axudan? Bueno, mirad, axudan no servicio de almorzos pola mañá, moi temprano, cando veñen ao cole pola guardería a desayunar, verdade? Outros axudan a poñer o comedor nos recreos, e outros axudan as mestras de educación infantil coas merendas, sobre todo, verdade? Na hora dos recreos, a que sí? Mirade, pois agora vamos a entregar un diploma a todos aqueles, vale? Que participastedes tanto e traballastedes tanto. Teño dúas carpetas cheas, veres? Así que hai moitos, a que sí? Vou empezar, vale? Mirade, vamos a chamar aos alumnos e alumnas que axudan a educación infantil. E vades a subir ao escenario, vale? Son Miriam Conchado, Cindy Conchado, Victoria García, Carmen Pena, Nayara Conchado, Daniela Espantoso, Inash, Janaisi, Iris, Victoria Carballo, Hilda, Peña, Daniela Montero, María López e Anais. Un aplauso, non? Vale, agora van a subir os que axudan no servicio de comedor e de almorzos, que son Sara Alonso,